O Concello de Outes agarda licitar nas próximas semanas o contrato do Servizo de Axuda no Fogar. Actualmente a Administración local está a elaborar unha memoria económica máis detallada para incluir nos pregos da nova licitación, despois de que o Tribunal Administrativo de Contratación Pública anulara o anterior procedemento tras a impugnación presentada por Comisións Obreiras. Xa encargamos unha memoria económica adicional que faga un estudio máis exhaustivo do custe, en realidade, que, bueno, pues, deriva despois no prezo que lle imos ofertar a empresa ou que queira ou que concorra neste concurso. Eu teño que dicir que, en calquera caso, xa cos prezos que actualmente se ofrecían nos pregos de contratación eran xa perto dun 30% superiores aos que se están pagando actualmente co contrato anterior. Bueno, aínda así, entendemos que hai que facer un estudio económico máis detallado, que hai que ter en conta todas as variables e, desa maneira, bueno, pues, poder canto antes a ter o servizo ou o contrato, mellor dito, coberto, agardamos telo pues, nos vindeiros meses. A espera de sacalo de novo a licitación, dende o Concello indican que o servizo segue a prestarse con total normalidade por parte da anterior adxudicataria mediante a prórroga do contrato caducado en novembro. O servizo que se está prestando actualmente pola empresa que era concesionaria e sigue sendo concesionaria do mesmo, aínda que o contrato venceu, sigue o prestando igual e o servizo está garantido. É dicir, bueno, pois, as persoas que se están beneficiando deste servizo en Outes van a seguir beneficiándose do mesmo e van a seguir tendo unha atención como é debido, bueno, pois, coa empresa que está prestando o servizo actualmente.